Bos días, paso a dar conta ao tratado na Xunta de Goberno do día de hoxe. Comenzamos, como sempre, polos puntos das licencias. Apróbase a solicitud de licencia para executar obras de construcción dunha piscina, apróbase a aceptación da cesión do viario na Rúa Cruz de Outenín. No punto cuarto, apróbase a solicitud de licencia para executar obras de rehabilitación e ampliación dun edificio de vivendas na Rúa Rodas. No punto 5, aprobamos a sinatura de adenda ao convenio de colaboración entre a entidade pública Red.es e o Concello de Santiago, Coruña, Madrid e Zaragoza para o programa de cidades intelixentes da Xenda Digital de España. Este é un programa que xa presentamos hai tempo, e o que se fai é, dado o proceso técnico foi máis lento do agardado, simplemente se amplía a duración do convenio hasta o 31 de decembro de 2023, por iso se engade esta adenda para aprobar. Ben, tamén no punto 6, a complementación dos gastos por unha colaboración de apoio formativo aos equipos do Club Debate tamén se aproba. E no 7, emitimos unha autorización especial a Comisaría Local da Policía Nacional para o uso do Estadio Municipal Vero Boquete para un evento que teñen o 14 de xuño a partir das 9, no que están previstos que participen máis de 2.000 nenos de centros educativos de Santiago da Comarca, pois unha exhibición das distintas unidades da Policía Nacional na cidade. E logo pasamos a urxencias. A primeira é unha transmisión dunha licencia de taxi, a segunda aprobamos o proxecto de acondicionamento exterior do campo de fútbol de Belvís, un orzamento de licitación de 143.990 euros e un prazo de execución de 4 meses. O proxecto que contemple a construción dun novo bloque de vestiarios e aseos públicos contigo que hai agora para garantir a accesibilidade das persoas con mobilidade reducida. Ademais, pois, aos actuais vestuarios dotaráselle dun revestimento exterior de madeira para que quede máis integrado no que o conxunto dun parque da calidade e do valor histórico que ten o parque de Belvís. Se crea unha zona de bancadas para aproximadamente 80 persoas e un itinerario pionil para mellorar os accesos ao campo. Como dixen antes, son 143.990 euros e un prazo de execución de 4 meses. Na ausencia número 3, apróbase a contratación á Sociedade Española de Radiodifusión da organización do concerto de Santiago 40 Pop nas festas da Ascensión, que se celebrará o día 29 de maio, e tamén aprobamos a programación das festas da Ascensión no seguinte punto. E no punto 5, aprobamos o convenio de colaboración ca Gadea, que a Asociación Galega para a Axuda aos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer. É un convenio que está dotado con 3.000 euros. No punto 6, tamén aprobamos un convenio de colaboración ca Asociación de Persoas Xordas de Santiago cunha chega municipal de 10.000 euros. No punto 7, aprobamos as bases reguladoras da convocatoria de subvencións para actividades en prol da igualdade efectiva entre homes e mulleres e das persoas do colectivo LGTBQI e de prevención e loita contra as violencias machistas para o ano 2019. Esta línea de axudas para a actividade está dotada con 30.000 euros. Tamén aprobamos as bases reguladoras de subvencións para actividades de promoción e dinamización comercial para o ano 2019, 50.000 euros é a dotación. Inadmitimos a unha solicitud de declaración de nulidade contra a liquidación dun expediente de comprobación limitada polo imposto sobre incremento de valor dos terreos de natureza urbana, pois non se acepta. E logo tamén quería dar conta de que nesta semana fixemos unha roda de prensa, unha xunta de goberno extraordinaria, onde aprobamos dous proxectos que creo que son moi importantes para a cidade. No primeiro lugar, aprobamos o gasto, iniciamos o procedimento de licitación das obras de rehabilitación da Casa das Máquinas en Caleras, unha dotación de 250.000 euros. Sabedes que a Casa das Máquinas foi deseñada polo arquitecto compostelán López de Rego polo ano 1919, é patrimonio catalogado da cidade tanto polas súas características tipolóxicas e pola especial significación que ten arquitectónica e ambiental.
ahora mismo ten unha cualificación urbanística de dotación con uso sociocultural, e entón o que se vai facer con esta licitación, para o que a Diputación da Coruña aporta 200.000 euros e o Concello 50.000, e repoñer o tellado, adaptar a cuberta á normativa vixente, actuar sobre a carpintería xeral do edificio nunha primeira fase, e logo xa vería despois o que é a dotación dos elementos interiores da casa, para que quede pois xa a disposición da veciñanza tal como está acordado. E o segundo punto que aprobamos na extraordinaria do mércores foi a apertura do procedemento de adxudicación da posta en marcha dos orzamentos participativos 2020, que está dotada con 80.000 euros. Así que xa pois para o vindeiro ano teremos a posibilidade, seña quen goberne, pois de facer os orzamentos participativos. E con isto rematamos a Xunta de Goberno. Preguntas? A licitación de la obra era 250.000. 250.000 euros, sí. Xa se investiran previamente tamén entre 50 e 30.000 euros, falo de memoria, pois para as obras de consolidación, para evitar derrubes, que movedes agora pasades por aí, pois é unha serie de vigas metálicas e de tensores, e entón agora o que se vai facer é a rehabilitación xa interior de carpinterías, muros e tellado. E esos 250 es para dejar o carpintería, lo que es el interior iría... El interior é a seguinte fase, unha vez que remate este. Y lo otro era adjudicación del proceso de los orzamentos participativos. Sí. A posta en marcha dos orzamentos participativos, todo como se fixeron todos os anos, todo o proceso de contacto, de recoller as propostas, de falar ca veciñanza, de publicitar, non ten moita variación como os outros pregos dos outros anos. E que tempos ten este proceso de licitación? O proceso de licitación indo da Casa das Manos. Habitualmente adoitan ser 3 meses, máis ou menos. Tendo en conta pois que se abra o período que nos vamos a meter tamén no verán, pois o mellor se alonga un pouquiño máis, porque, bueno, pois sabedes a situación do Concello, pero debería estar en marcha toda a volta do verán. E as obras en sí, o que son as obras que afectan o tellado, as jardinerías exteriores, sobre canto tempo se están a que se prolongan? Boa pregunta. Non te sabría dicir ahora mismo, non teño ese dato. Pero seguro que non son obras sinxelas, Alguma cousa máis? Pois moitas gracias. Era por completar. Sí.